Ben, hoxe podíamos titular o pleno algo así como "Qué bonito é vivir en ano electoral". É precioso, todo cheo de promesas, hai millóns por todas partes. Bueno, isto é unha maravilla. Pena que se acaben os anos electorais e todas esas promesas queden en nada, aparcadas para o seguinte proceso electoral. Esa é a política do Partido Popular. E entón agora resulta que o Partido Popular lle entra presa porque nos seis primeiros meses se convoque xa a oferta pública de emprego para ver si pode chegar antes das eleccións, polo menos antes de que se celebren as eleccións xerais o Parlamento Español. Esa é o interés que ten o Partido Popular. E, sin embargo, presenta como a defensa da sanidade pública e como un aumento da estabilidade dos profesionais da saúde, cando o verdadeiro compromiso coa estabilidade do emprego sería que eliminasen a tasa de reposición do 50% e, por fin, estableceran unha tasa de reposición do 100% das plazas vacantes máis as dos concursos de traslados en lugar de amortizar plazas de emprego público. Xogan coas plazas de emprego público para facer electoralismo mentras teñen os profesionais dos Sergas con contrato máis que precarios. O Partido Popular ven a vender estabilidade laboral nos Sergas cando existen centos de profesionais que non saben onde van traballar, onde van ter o seu posto de traballo. Non van a enganar a ninguén, a cidadanía sabe que o seu interese non é a nosa saúde, sino intentar salvar os mobles ante unhas eleccións ás que lle teñen medo. A situación na que se atopa o noso sistema sanitario público é de absoluta precariedade. Basta con ler as conclusións do informe presentado por SOS Sanidade Pública o ano pasado. Entre o ano 2009 e 2014, o orzamento sanitario de Galiza caeu en 460 millóns. O gasto en personal sanitario descendeu un 6%. Pechan servicios e camas no verán para non contratar personal. Se normalizan as listas de espera en atención primaria. Entregan os seus amigos especuladores das empresas privadas o novo hospital de Vigo. Obrigan o personal dos Sergas a integrarse nas empresas concesionarias. Negan a medicación necesaria ás persoas con doenzas crónicas. Votando o Parlamento, como sucedeu no último pleno, as persoas afectadas pola hepatitis C. Limitan o material os profesionais dos Sergas. Manteñen un concerto con Povisa que non garante os mesmos dereitos aos pacientes que acceden á sanidade pública que os que acceden a este hospital privado. Teñen en mans da empresa privada todo o conxunto de servicios fundamentais, como a esterilización do instrumental, ambulancias ou historia clínica. A sanidade en galega convertida nun suculento negocio para os empresarios. Varios amigos do Partido Popular. Sabemos que minten, que teñen un plan deseñado para entregar na sanidade un servicio público esencial á especulación da empresa privada. No concurso 2014 non se convocaron aquelas prazas dos servicios en trámite de privatizar. Con semellante panorama presentan agora unha iniciativa para adiantar a OPE do 2015 creendo que van a ganar a xente. É que é moi bonito vivir en ano electoral, sí. Grandes actos de campaña, grandes promesas, aplausos e máis aplausos. E rematado o período electoral, a OPE sen concluir os centros de saúde sin construir, a Risga sin cumplir os prazos, seguen os desafiuzamentos, non se creou o emprego e non chegaron as promesas nin de Pemex nin de nadie. Pero dá igual, outra vez en campaña o Partido Popular empeza a propaganda dos grandes investimentos. Basta xa de utilizar as institucións para facer propaganda electoral. O que precisa a sanidade galega e estabilidade no emprego. Que os Sergas teña un cadro de personal fixo axustado ás necesidades reais. Rematar coa contratación precaria sen dereitos que actualmente está a aplicar a Xunta de Galiza. Por eso presentamos esta enmenda para rematar coas políticas que converten o dereito constitucional á sanidade nun acto de caridade da administración coas persoas enfermas. A nosa enmenda vai fundamentalmente a cambiar solo unha pequena parte da iniciativa e é que a tasa de reposición en vez do 50% sexa do 100%, porque a saúde dos galegos e das galegas non solo merece, sino que ademais o necesita. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Prado Cores.